O Goberno local de Rianxo traballará para ter uns orzamentos para o 2024. O alcalde sinala que son necesarios para definir o camiño e non ter desaxustes. As primeiras semanas á fronte do Goberno de Rianxo están a ser intensas. Os orzamentos serán prioritarios para o Executivo encabezado por Julián Bustelo, que afirma que esta foi unha das primeiras cuestións que se tratou co Departamento de Intervención para coñecer a situación das arcas do Concello. Que a nosa intención é, agora a maior brevedade posible, unha vez que retomemos a actividade habitual, non é que nos este levando a cabo, pero, neste período, evidentemente, hai ausencias por vacacións e por outras cuestións, entón, unha vez que xa a maquinaria volva ao ritmo habitual, no vindeiro curso, trataremos de poñernos a traballar para ter uns orzamentos preparados para levar ao pleno, coa finalidade de que estén aprobados en tempo e forma. E en tempo, fundamentalmente, refírome a que cando empece o ano 24 ou nas primeiras semanas do ano o orzamento estea vixente. E sostén que Rianxo precisa contar cuns novos orzamentos para encarar o vindeiro ano con máis tranquilidade. Porque necesitamos dotarnos dese orzamento para ordenar o funcionamento municipal e para ordenar as contas municipais, non? Lamentablemente, nos últimos anos traballouse case sen orzamento, porque, a día de hoxe o que temos en vigor é o do ano 21, e, ademais, cando se aprobouse moi tarde no ano, non? Falamos de aprobacións en outubro ou aprobacións en novembro, por tanto, non se trataba en sí de orzamento, senón máis ben de dar conta do que xa se fixera, non? Entón, esa maneira de funcionar levounos a non ter realmente un control do gasto. Senón que implicou que se traballara con gastos impostos polos compromisos adquiridos, pero non previamente proxectados e definidos, polo que destaca a importancia de ter un documento que si estea definido e evitar así posibles desaxustes que se están a rexistrar na actualidade. Entre o gasto previsto no orzamento e o gasto finalmente executado. E debe ser precisamente iso, non? Pois, se non hai un orzamento realista e que obedeza ás necesidades xa non só do Consello, senón ademais á vontade política do Goberno en cuestión, acábanse levando a cabo actuacións que non están orzamentadas, que iso vai incrementando a débeda con proveedores, que ademais son os principais afectados porque despois tardan meses en cobrar polos servicios prestados. O rexedor rianxeiro apunta que tamén hai outras cuestións non recollidas no orzamento do 2021 e que agora sí deben reflectirse no mesmo, como gastos que asumiu o Concello nos últimos meses. Hai un ano non tiñamos un gasto moi importante que agora temos, que é o que ten que ver coa estación depuradora e máis co tanque de tormentas. Unha vez que esa obra se levou a cabo e o que o Concello de Rianxo asumiu esa infraestrutura, pois hai que facerlle fronte aos gastos de mantemento e máis aos gastos relativos ao consumo eléctrico, non? Tendo en conta as dimensións da infraestrutura, pois tanto uns como outros son elevados, estamos falando de alrededor de €500.000 ao ano. Cuestión que se debe contemplar no orzamento do 2024 e para que quizáis busquen outros fondos para facerlle fronte. Bustelo reitera a importancia de ter un orzamento para o vindeiro ano que axude a definir o camiño do Concello.